Este a Semana Santa ao vivo para nós supón o pistoletazo de salida a temporada alta, pero tamén supón pues, toda unha serie de artistas e diferentes disciplinas que están aquí para que tanto locales como visitantes podamos disfrutar dun fin de semana de lecer, dunha Semana Santa de lecer e contribuir con elo a dinamización económica e tamén o apoio ás nosas industrias culturais.